Imos facer unha viaxe. Imos seguir o fío dunha idea poderosa e misteriosa que atravesa 4 textos antigos diferentes. O interesante é ver como esta idea non se mantén igual, senón que evoluciona, transfórmase e, ao final, acaba por interpelarnos dun xeito moi directo. Para empezar, imos directos ao miolo do asunto. Situémonos nunha antiga profecía, no libro de Isaías, que nos presenta unha figura central, un servo, cunha tarefa que, a verdade, parece casi imposible de levar a cabo. Quen é esta persoa? E cal é a súa misión? Ben, primeiro punto, esta misión misteriosa. Vexamos de que vai todo isto e quen é o protagonista desta historia. A ver, a misión que se lle encomenda non é pouca cousa. Ten que ser luz para as nacións. Isto non é unha tarefa local nin regional. É algo global, universal. A súa influencia debe chegar, literalmente, ata os confíns da Terra. É unha ambición desbordante. E de súpeto parece que temos a resposta. O propio texto danos o nome, o servo e Israel. Caso pechado, non? Pois non tan rápido. A cousa non é tan sinxela como parece. Aquí hai que pararse un momento. Porque cando o texto fala de esplendor ou gloria, non está a falar de algo etéreo ou abstracto. No contexto hebreo, a gloria de Deus é a súa acción salvadora feita visible. Por exemplo, a liberación do exilio. O pobo, ao ser liberado, convértese na proba vivente, no esplendor, de que Deus actúa e salva. E aquí é onde a trama se complica. O texto entra nun paradoxo fascinante. Se o servo é Israel, como pode ter a misión de reunir a Israel? Non pode ser ao mesmo tempo o que reúne e o que é reunido. Algo non encaixa, verdade? A solución que se propón é brillante. O servo non é todo Israel, senón unha parte, o resto fiel. Un pequeno grupo que mantivo a fe e a esperanza e que agora ten a tarefa de reanimar e unificar a toda a nación. E isto cambia por completo a idea de liderado. Xa non se espera un Mesías rei con poder e exércitos, senón un Mesías servo que lidera a través do exemplo e do servizo. Seguinte parada, redefinir o sacrificio. E isto conecta directamente coa idea do servo, porque a súa misión vai implicar sacrificio. Pero, probablemente, non o que un podería imaginar nun primeiro momento. Aquí vemos un cambio de paradigma total. Por unha banda, a idea do sacrificio como casi un contrato con Deus. Un eu douche isto para que ti me deas aquilo. Unha transacción para aplacar a un Deus que se percibe como distante. A outra visión dalle a vuelta por completo. O sacrificio non é para obter o amor de Deus, senón para responder a un Deus que xa ama primeiro. Xa non é un ritual, convértese nunha relación. Os profetas foron os que realmente meteron o dedo na chaga con isto. A súa lógica era esmagadora. Se Deus é o Deus da vida, que sentido ten ofrecerlle a morte? A conclusión é que o que realmente quere non son ritos valeiros, senón unha relación baseada no amor e na xustiza. O que vemos aquí é unha viaxe espiritual de séculos, condensada en 3 grandes pasos. Dunha prohibición rotunda do sacrificio humano, pásase a transformar o sentido dos rituais con animais e chégase a un punto culminante que é revolucionario. O cumio do sacrificio, o acto definitivo, non é quitar a vida, senón dar a propia vida a través do servizo para que outros poidan vivir mellor. Ok, recapitulemos. Temos 2 ideas potentes sobre a mesa. A dun Mesías servo con unha misión mundial e a de que o verdadeiro sacrificio é unha vida de servizo. Pois ben, o noso seguinte texto vai coller estes 2 fíos e tecelos xuntos de forma maxistral. E agora, séculos despois daquela profecía, a escena cambia. Estamos no Evangelio de Xoán. Chega o momento clave, a peza que para os autores une todo o crebacabezas. E o que di Xoán Bautista é alucinante. De todas as cousas que podería dicir, rei, mestre, profeta, escolle unha imaxe totalmente inesperada para identificar a Xesús. Un año. Unha imaxe sinxela, pero carregada de simbolismo. É que nesa frase, ano de Deus, hai 3 historias enteiras metidas. Remite ao ano da Pascua, símbolo da liberación de Exipto. Conecta directamente co servo sofrente de Isaías, a figura inocente. E tamén lembra ao carneiro que Deus lle proveu a Abraham. É dicir, un sacrificio que non ven do home, senón de Deus mesmo. Liberación, inocencia e iniciativa divina, todo nunha soa imaxe. Pero, de onde saca Xoán esta certeza? O texto danos unha pista clave. El viu un sinal. O Espírito de Deus non só descendeu sobre Xesús, como nos antigos reis ou profetas, senón que permaneceu nel. Esa palabra é crucial. Non é unha visita temporal, é unha presencia constante.
unha unión inseparable. Pero cuidado, porque si pensamos que a historia acaba aquí, coa identificación do servo, estamos moi equivocados. De feito, aquí é onde a historia se abre e se volve universal. Para entender como esta idea estoupa e se expande, imos ao noso último texto, unha carta do apóstolo Paulo a unha das primeiras comunidades cristiáns. Paulo diríxese a eles como Igrexa de Deus, e a palabra igrexa, do grego eclesia, é super interesante. Ven dun verbo, kaleo, que significa chamar. Polo tanto, a igrexa non é un edificio nin un club ao que te apuntas, é unha asamblea de convocados, de chamados. A súa identidade baséase nesa chamada. E, ademais, chámaos santos. Hoxe escoitamos santo e pensamos en perfección, en estatuas, pero non. No seu contexto orixinal, santo significa apartado para, consagrado a. Son os que foron chamados e agora pertencen a Deus para levar a cabo unha misión específica. E aquí está a maxia, a conexión final. Aquela misión que tiña o servo de Isaías, a de ser luz para as nacións, agora xa non é cousa dunha soa persoa, pasa a ser a misión de toda a comunidade dos chamados. A tarefa do servo esténdese e convértese na tarefa dunha comunidade de servos. Así que, despois de seguir este fío a través dos séculos, dende unha profecía casi enigmática ata unha chamada global, quédanos unha pregunta no aire, unha pregunta provocadora que, sinceramente, sigue tan vixente hoxe como hai 2000 anos. Se a salvación, o xeito de facer un mundo mellor, ven dunha vida de servizo, que implica iso para o noso día a día?